moi atentos a isto que nos vai a contar agora o noso querido Héctor, porque están aumentando moito, este é un dato preocupante, as cardiopatías, non? Pois sí, especialmente as valvulopatías, é dicir, nós no corazón temos unhas válvulas, unha serie de válvulas que imos explicar agora onde están e cal é o seu funcionamento. O problema é que está aumentando moito os problemas de válvulas, é dicir, a día de hoxe en Galicia, 1 de cada 10 galegos maiores de 70 anos ten problema de válvulas, pero calcúlase que no ano 2050, en vez de 1 de cada 10, van a ser 6 de cada 10 galegos. Pero esta cifra é unha barbaridade. Por certo, por se alguén se perde, dicir, que é unha valvulopatía? Pois mira, temos por aquí unha maqueta do corazón para explicalo perfectamente. Temos por aquí este corazón e dentro do corazón todos temos unha serie de válvulas. Vámoslo abrir para que se vexa ben. En de decir, dentro temos 4 válvulas, a tricúspide, a mitral, a pulmonar, a aórtica. Estas válvulas funcionan realmente como as ventanas da casa, por exemplo, como unha porta que temos na casa, non? Nos abrimos ou pechamos a porta para que a xente entra ou salga da nosa casa para ir a comer, por exemplo. Para darlles un kebab. Abrimos e pechamos a porta. Cando esa porta pecha ben, que é o que ten que facer unha válvula que funciona ben, pecha ben, non se cuela ninguén máis na casa, porque está ben pechada. Pero cando esa válvula empeza a estropearse, por exemplo, esta que temos aquí, que é moi habitual que se estropee, esta que temos aquí, que ten esta, pois claro, que pasa? Que empeza a desencaixar, por exemplo, como unha porta que non engancha ben, porque se move un pouquiño o marco, porque falla aí un pouquiño na bisagra, algo hai que a porta xa non pecha como pechaba. Creo ademais que temos un grafismo onde podemos ver perfectamente esa diferencia entre unha válvula SA é unha válvula que, como nos estaba explicando Héctor, non pecha ben, non? Claro, Dicías. aquí o vemos perfectamente. Arriba, nos dibuxos de arriba, vemos unha válvula SA, como esta que temos aquí, con esas 3 partes, esas 3 ventaniñas que cerran ben. E a da dereita, xa cando pecha, vemos que queda un pequeno oco no medio que non acaba de pechar ben. E logo, cando abre, a da baixo unha abre completamente e a outra vemos que lle custa abrir. Está como máis endurecida, máis engrosada. Cal é o problema e a consecuencia de que non abran ben e non pechen ben herméticamente como tenían que pechar? Que a sangue cólase. É dicir, estas válvulas funcionan porque o sangue vai circulando por aquí e con cada latexo a válvula pecha e xa non deixa pasar máis. Volve a abrir, a sangre pasa e volve a pechar e xa corta, digamos, o paso da sangre. Cando non abre e non pechan ben, claro, a sangre tería que estar retida, pero non se retén, acaba colándose, e a que está aquí volve un pouco para atrás. Pero isto pode ser perigoso, é dicir, Héctor, cales son os síntomas que nos dá o corpo, porque ademais creo que son diferentes en homes e mulleres, de que esa válvula nosa non está funcionando ben? Pois todos estes que temos por aquí, o problema é que estes síntomas aparecen cando xa o problema está bastante avanzado. Isto non empeza a avisar ao principio. Entón, cales son? Esa falta de aire, por exemplo, ao facer pequenos esforzos, parece que me falta o aire, non? Estou aí facendo pequenos esforzos, agótome moito, incluso cando me tumbo na cama, tamén parece que me falta o aire, teño que poñer varias almohadas porque non parece que me custa. Logo mareos, cansanzo, debilidade, palpitacións, e logo, moi importante e moi habitual, os edemas nos nocellos, é dicir, cando levo varias horas de pé, non é dicir que me hinchen un pouquiño os nocellos e que me quedo calcetín marcado, non, falamos dunha boa hinchazón que incluso se lle pulso cun dedo, queda aí o dedo marcado un rato, fai o que se chama fobia, non? Pulso e queda aí marcado o dedo, están minchando moitos nocellos, ollo, porque o problema pode estar aí nas válvulas. E que problema pode ter non facer caso a estas sinais que nos dá o corpo? Pois o problema é que finalmente acábanos afectando pulmonarmente e cardíacamente, é dicir, esa válvula cada vez abre e pecha peor, cada vez está máis engrosada e hai que poñerlle solución. Por qué? Porque primeiro temos máis risco de ictus, máis risco de infarto e logo tamén máis risco de que cada vez ese corazón está funcionando peor, cada vez bombea peor a sangre acumúlase nos pulmóns e acabamos tendo toda esta serie de consecuencias. E que podemos facer para non chegar a ter unha valvulopatía? Co que decimos sempre, hai que previr para non chegar a este problema da valvulopatía. E como? Pois realmente un pouco volvendo ao que decimos sempre. Dieta. Comida saudable, que non lle vamos chamar dieta, vamos chamar comida saudable, para que algo que non é cuestión de decir, xa me están mirando mal na mesa, pero é a comida saudable que todos precisamos para chegar ben a unha idade avanzada. Imos deixar o tabaco, deixar o tabaquismo, controlar a tensión, controlar o sal que comemos, non hai que quitar o sal, pero sí reducir un pouquiño a cantidade, non abusar do sal. E logo, alimentación saudable, alimentos frescos, que sí é certo que ás veces están un pouquiño encarecidos, pero vamos tratar de comer máis alimentos frescos e menos precociñados para coidar esas válvulas. E por curiosidade, como detecta o médico que temos unha valvulopatía? É dicir, seguimos con estes síntomas, eso como se ve? Pois mira, cando lle contamos estes síntomas, aí xa sospeita. E como confirmamos? Cunha ecografía.
ecografía. É algo non doe, simplemente un ecógrafo, poñémolo no peito, mírase e realmente vense como esas válvulas que temos aquí, estas 4 válvulas, se están abrindo e pechando ben, se pechan correctamente, se non pechan correctamente, cunha ecografía xa o sabemos se está ese corazón bombeando ben ou ten algún problema nas válvulas. E como se soluciona médicamente? Pois hai varias formas de solucionalo. Unha delas é primeiro con medicación, tratar de con medicación un pouco suplir esa sangue que se vai quedando aí almacenada e que non funciona ben ou que se cola cando non pecha ben, e logo a solución definitiva que sería a cirurxía, é dicir, sustituir estas válvulas destas 4 a que teñamos mal, quitala e poñer aí, pois, por exemplo, unha válvula que pode ser unha válvula mecánica ou unha válvula biolóxica e sustituíla e poñer aí unha nova que faga esa función que esta xa non está facendo porque, como decimos, non pecha ben e non abre ben. Héctor, creo que temos unha 17 preguntas en directo para ti sobre este asunto que nos está contando Héctor, que está aumentando tanto aquí en Galicia, as valvulopatías. É certo que unha mala hixiene bucal pode danar as válvulas do corazón? Totalmente certo, este seguro que yo contaron no dentista é totalmente certo. Ás veces pensamos que os problemas da boca só quedan na boca, é dicir, pois teño aí unha muela picada, teño un problema aí dental, e que, bueno, que esa mala hixiene bucal afectanos na perda de pezas, pero tamén pode afectar no corazón. Ás veces é difícil de entender como da boca pode acabar no corazón, pero acaba. Sobre todo, unha enfermidade que se chama endocardite infecciosa, é dicir, as bacterias que temos en exceso na boca acaban baixando o corazón, acaban infectando o corazón e afectando tamén as válvulas. Así que a hixiene bucal non é só para a boca, é para todo o corpo. Importante, esas visitas regulares ao dentista, hixiene bucal. A ver, outra preguntiña. Hai 5 anos puxérome unha válvula biolóxica. Vaime durar para sempre? As válvulas biolóxicas, contámoslo un pouco por encima, pero sí é certo que están cada vez poñéndose máis. Hai dous tipos de válvulas, que unhas que serían as válvulas mecánicas, que poden ser de titanio ou de outro material, que son, mecánicas, e outras que son biolóxicas. A mecánica dura máis tempo, vai durar bastantes anos, probablemente incluso toda a vida, pero a biolóxica é unha que se fai a partir de tecido animal, entón é máis natural, digamos, é máis parecida á nosa, esa vai durar menos anos, pode durar 10, 15 anos aproximadamente, e logo non é que a perda, senón que habería que recambiala e poñer outra válvula biolóxica. Isto non se escolle, non é algo que decir, eu quero que me poñan esta ou a outra, en función de distintos factores, o cardiólogo elixe poñer un ou poñer outra. Que interesante. Temos unha última pregunta para ti, Héctor, sobre este asunto. Diagnosticáronme problemas nas válvulas, pero a maior estive en dor de estómago. Ten algo que ver? Pois ten algo que ver, é dicir, claro, porque falábamos dos síntomas, e nos síntomas sí é certo que non falábamos da dor de estómago, e tamén é un dor... Falábamos antes de que as mulleres e os homens ás veces temos síntomas diferentes, decímolo sempre cando falamos do infarto, non? Deses síntomas diferentes. Ollo, porque no caso das valvulopatías tamén un síntoma moi característico e moi habitual, esas molestias de estómago, ese dor de estómago, pode ser característico nas mulleres dun problema de válvulas. Pois, xa que falas diso, Héctor, efectivamente das diferenzas nos síntomas, nos diagnósticos entre homes e mulleres. Xusto acabamos de deixar atrás ese 8 de marzo, o domingo, e hai un estudio que nos chamou moitísima atención sobre o que che queríamos preguntar. Temos aí ese boneco que é o que trae sempre aquí a plató para facernos as demostracións de como facer un RCP. Este estudio en cuestión o que dicía é que por que estes bonecos que empregades os profesionais para estas demostracións nunca teñen peito, claro. sempre son de aspecto masculino. Pois como que iso estaba retraendo a moitas persoas de facer reanimacións por unha cuestión de pudor, porque o vernos con peito, pois non queren tocar aí nesa zona. Claro, e o problema é preocupante, porque claro, nós cando empregamos o boneco para enseñarlle á población RCP, esa reanimación tan importante, empregamos un boneco como este. De feito, todos os bonecos que conozco son como este, con un peito, digamos, masculino, non? Sen os peitos sen mamas, sen mamas, xusto, efectivamente. O problema que estamos vendo é que cando ocorre unha parada cardíaca na rúa, as mulleres teñen un 14% menos de probabilidades de que lles fagan RCP. É dicir, pensa que o 80% das paradas en cada día en España hai 100 paradas cardíacas. E desas 100 paradas cardíacas, o 80% son na rúa, fora do hospital. E as mulleres teñen un 14% menos de probabilidades de que lle fagan reanimación porque a xente dalle reparo a posibilidade de tocarlle o peito cando lle fan RCP. É dicir, para mí é unha parvada, ou seja, realmente unha persoa que está en parada cardíaca, que a única posibilidade que ten de sobrevivir mentras non chegue a ambulancia é que nós que estamos ali lle fagamos unha reanimación,
que máis dá que teña peitos, que non teña peitos, ou que lle poida rozar o peito? E dende o punto de vista do movimento non cambia nada. Claro, que este abaniquí tivera ou non tivera mamas non vai influir en nada. Ou seja, realmente para a reanimación, tío, que tens que facer é poñer a man no centro, no esternón, na parte do medio, é dicir, aquí directamente, como xa explicamos moitas veces, que lle pode rozar un peito non. É igual, o que tes é que reanimar a persoa, axudarlle a persoa e axudarlle a sobrevivir. Pero o problema é ese que estamos vendo que moita xente non fai esa reanimación no caso da muller por ese reparo a rozarlle un peito cando realmente o importante é salvarlle a vida. Pois aí queda esa mensaxe importante sempre salientar. Grazas, querido Héctor.